Saudos, como están? Centos de persoas quixeron darlle hoxe o seu último adeus a Avelino Pous Antelo na capela ardente cos seus restos mortais instalada no Centro Sociocultural da Ramallosa, en Teo. Dende que se abriu ao público ás 10 da mañá, polo local pasaron numerosas caras coñecidas da política, a cultura e a sociedade galegas, pero, sobre todo, foron moitos os teenses os que se despediron do intelectual galeguista, deixando claro que Pous Antelo foi, ante todo, un veciño máis que se fixo querer por todos máis alá de cuestións políticas ou ideolóxicas. Ás 10 da mañá quedaba instalada a capela ardente cos restos mortais de Avelino Pous Antelo no Centro Sociocultural da Ramallosa. Portado polos seus familiares, o cadaleito foi recibido ao son do himno do antigo Reino de Galicia e ante a presenza da Corporación Local de Teo, de numerosos veciños, e do Conselleiro de Educación e Cultura. Jesús Vázquez trasladou o seu pésame á familia e amigos de Pous Antelo, o que se referiu como un dos homes que permitiu que hoxe vivamos en liberdade. Creo que foi un home, un desos derradeiros homes que fan que hoxe vivamos os galegos con este aire de libertade nesta Galicia que tanto queremos. E creo que foi un home que adicou toda a súa vida a loitar por unha Galicia mellor, por lograr unha sociedade galega máis xusta e máis culta. E creo que hasta o último momento, repito, adicou o seu último suspiro a ese propósito que tiña e creo que pode irse conforme porque creo que todos os galegos no día de hoxe e a partir de hoxe temos de que rendir, dende logo, o merecido respeto que merece a figura de Avelino Pous Antelo. Neste primeiro adeus a Avelino Pous Antelo, tomaron a palabra os representantes de todos os grupos políticos con representación no Concello de Teo, e todos eles coincidiron en louvar a figura do intelectual como veciño adoptivo que foi do municipio. O alcalde, Martiño Noriega, salientou de Avelino Pous Antelo que levaba Galicia no corazón e instou a seguir transmitindo o seu legado. Para lembrarlo, evidentemente con tristura, pero tamén con un sorriso no corazón, que era o que ele nos transmitía de cara a, para a partir deste mañá de empezar a transmitir ou continuar a transmitir o seu legado, non? Eu penso que Avelino é o derradeiro representante do exilio interior, unha persoa que levaba o país no corazón. O secretario xeral do PSDG, Pachi Vázquez, a deputada do BNG, Carme Adán, o alcalde de Santiago, Ángel Currás, ou o expresidente da Xunta, Gerardo Fernández Albor, foron outras das personalidades que se achegaron esta mañá ata a Ramallosa. Tampouco quixo faltar o presidente da Xunta, que lle deu o seu pésame aos familiares e que os invitou a valorar a sorte que tiveron por ter o intelectual entre os seus achegados. Alberto Núñez Feijóo salientou del a súa coherencia e a súa honestidade. Pro titular do Executivo Autonómico, Avelino Pous Antelo foi un galego dos pés á cabeza que dedicou toda a súa vida a defender a nosa terra. E el mantivo a Galicia como norte permanente da súa andaina personal, da súa andaina humana e da súa forma de ser, a coherencia e a honestidade intelectual de Pous Antelo e, sin dúbida, unha referencia que vale para calquer pobo e para calquer gobernante. Eu testemunhar a súa familia, a súa irmá, as súas fillas, os seus netos, os seus xenros, a dedicación de Avelino como un galego 100%. Ás 7 desta tarde comezou un acto cívico de homenaxe e despedida de Avelino Pous Antelo, que falecía onte aos 98 anos. Mestre de profesión e activo impulsor da modernización do agro, foi membro das Mocidades Galeguistas e do Partido Galeguista, colaborou co Seminario de Estudos Galegos e na actualidade presidía a Fundación Castelao. E tamén nos quixo deixar o seu pésame polo pasamento de Avelino Pous Antelo, voceiro do PSOE aquí en Santiago. Xosé Sánchez Bugallo salientou del que soubo xuntar a súa grandeza intelectual ca persoal. Unha persona, sobre todo, moi querida, combinou a súa grandeza personal, a defensa das súas ideas, coa súa bonomía personal. O certo é que nos últimos tempos nos abandonaron dous dos máis insignes galeguistas, tanto el como Isaac Díaz Pardo, e coa pérdida dos dous se vai unha parte importante da memoria histórica, pero desgraciadamente se vai aínda algo máis importante, que son dúas das persoas máis extraordinarias que produciu Galicia. A marxe xa do pasamento de Pous Antelo, o voceiro do PSOE tamén se referiu hoxe ás modificacións puntuais do pexón que anunciaba onte o goberno local. Como lles contamos,
Os cambios afectanlle a dous aspectos do Plan Xeral, o que ten que ver ca figura do Fora de Ordenación Parcial e o artigo que regula o uso comercial dos baixos da cidade. O Executivo explica que a súa intención é ser menos restritivo e axeitarse a lei autonómica, pero Xosé Sánchez Bugallo sostén que o único que se vai conseguir é favorecer a uns poucos en detrimento do conxunto da cidade. En canto aos baixos comerciais, Sánchez Bugallo lamenta que o goberno municipal vai a eliminar a obriga dos locais de máis de 1000 metros cuadrados de teren unha altura superior a 3,5 metros. Pro voceiro do PSOE, iso suporá unha notable perda de calidade que tampouco vai ser beneficiosa pro conxunto da cidade. Ao respecto, Edil asegura que son moi poucos os locais que teñen esas dimensións, e de aí que fale de favorecer intereses particulares concretos. En canto á figura do Fora de Ordenación Parcial, Sánchez Bugallo explica que o que vai facer o goberno local é consolidar as actuacións urbanísticas que están mal feitas. Que facemos? Pois consolidar o que está mal, garantizar que se vai manter para toda a vida mal. Eso é un avance, nos queremos que non, nos queremos que eso é unha devaluación da normativa que ten Santiago e é un retroceso, é dicir, que o que estamos buscando é igualar a Santiago cos concellos do noso entorno, en lugar de facer ao revés, de que sean eles os que vayan tendo cada vez un maior nivel de exigencia. Eu creo que é unha mágoa. Se queren ir vostedes ao concerto que Tom Jones ofrecerá na Praza da Quintana o próximo luns, váyanse dando presa. E que hoxe coñecimos que xa só quedan unhas 500 entradas das 3000 que se puxeron á venda. E iso que houbo moitas devolucións despois da suspensión do recital previsto inicialmente, como saben, pro pasado 26 de xullo no marco das Festas do Apóstolo. Nas Festas do Apóstolo non puido ser, pero non parece que nada vai a impedir que Tom Jones actúe o próximo luns na Praza da Quintana. O máis importante é que o Tigre de Gales está totalmente recuperado dos problemas respiratorios que obrigaron a suspender o concerto 26 de xullo. Está totalmente recuperado de salud, os problemas respiratorios que tivo, como non eran uns problemas de voz, ni de garganta, ni nada así, era un problema respiratorio, como comentamos a outra vez, unha bronquitis. Este fin de semana tocou dous días seguidos no Bee Festival, que é un dos festivais junto a Reading máis importantes de Inglaterra, de máis prestixio. Se realizan en dúas cidades simultaneamente e tocou os dous días seguidos. Xa vimos, hai vídeos xa en YouTube e por aí, onde se mostra que está en plenas facultades. Das 3000 entradas que se puxeron á venda, tan só quedan xa unhas 500. Dos pases xa colocados en torno ao 15% foron para fora de Galicia, o que, salienta o concelleiro de festas, demostra que a presenza de Tom Jones é un importante atractivo para os turistas. De entradas de xente de fora de Galicia, bueno, que comprou a entrada e que vai vir a Santiago, e que en principio, pues, obviamente, non viría a Santiago nin en xullo, nin agora en agosto, se non fora polo concerto, non? O aprazamento do concerto de Tom Jones custará o concello entre 20.000 e 25.000 euros, e iso que moitas das empresas implicadas, como as encargadas da iluminación ou da montaxe do escenario, decidiron cobrar únicamente os custos sen obter ningún beneficio. Ademais, e para aproveitar o escenario, haberá outro recital o día seguinte da actuación do Tigre de Gales, o martes. O concerto, que será de balde, reunirá os grupos folk, Kerkenavi, Pablo Seoane Grupo, Salta no Cribo, Carapaus e o Recobio de Baamonde. Ademais da música, a partir das 5 da tarde, haberá na Praza da Quintana obradoiros gratuitos de percusión, baile ou xogos tradicionais. Agora sí, o Obradoiro xa comezou a rodar. Moncho Fernández e todo o seu corpo técnico reuniron hoxe o plantel sobre a pista do Multiusos de Sar, onde se celebrou o primeiro adestramento da temporada. Os xogadores tocaron por fin balón nesta xornada despois de pasar onte o pertinente recoñecemento médico. Aínda faltan algúns por chegar, pero os que están suaron hoxe a camiseta do Obradoiro na primeira sesión preparatoria da pretemporada. Un adestramento no que os xogadores recibiron a visita do presidente Raúl López e no que puideron comezar a coñecerse entre eles sobre a cancha. Moitas caras novas, pero tamén algún vello coñecido, como Alberto Corbacho, un home que está como na casa. É o meu quinto ano en Galicia, así que, moi cómodo, ya sabía, pues, cómo va esto, cómo es toda la ciudad, el club y todo, y bueno, pues ha sido todo más fácil
un año más y nada, para mí muy cómodo y ahora pues adaptar a los nuevos lo antes posible para que bueno, para que se sientan cómodos y empecemos a disfrutar el baloncesto. A Miki que viene de Palma y bueno, conocí a Rafa y a Jorge de jugar contra ellos, a Ben, pero bueno, el resto pues no tengo la suerte de haber competido con ellos ni de haberlos visto, pero bueno, eso es lo de menos y adaptarse lo antes posible a ellos y que ellos adapten a nosotros y sobre todo pues a la filosofía del club y a la ciudad. Algúns afeccionados se achegaron ansiosos ao adestramento desta mañá. Para os seguidores do Obra, tivo palabras Alberto Corbacho. Lo de siempre, tranquilidad, confianza y que disfruten de nosotros y del baloncesto en esta ciudad y sobre todo pues, de la categoría que estamos, ¿no? Que es la Liga CB y ha costado mucho llegar aquí y bueno, hay que mantenerse. Non só o mallorquín se acordou os xareiros santiagueses. Os novos se escoitaron tamén falar desa afección. Estoy muy contento en Santiago y mi familia también. Y mi primer día con el equipo es estupendo. Yo sé los aficionados es mejor en España y el equipo es muy cerca. Bendiguar non chega só o Obradoiro, con el ven un compañeiro do Alicante, Rafa Luz, que chega cargado de ilusión e con moitas gañas de facer unha boa temporada. As ganas nunca me faltarán, yo creo que sou un trabajador dentro da pista e se estou cansado pido o cambio, pero principalmente a ser mejor a mis compañeros. Básicamente como na semana pasada, ¿no? Conseguir, se suponiendo, a salvación lo cuanto antes e intentar hacer algo diferente, ¿no? ya sea unha Copa de Río ou algún playoff. A máquina obradoirista xa está en marcha, aínda que para ver o plantelo completo, aínda verá que agardar. Iso sí, Moncho Fernández conta coa colaboración de tres rapaces santiagueses, Pablo Pose, Jaime Cabo e Alfonso Mayo. E chega xa a nosa axenda cultural cargada de propostas para o seu tempo libre. Imos lle botar un ollo de seguido as previsións do tempo que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá continuará a influencia anticiclónica sobre Galicia, de xeito que os ceos estarán despexados a gas no norte da Coruña e de Lugo. Os ventos soprarán do norte, moderados no litoral e frouxos no resto. As temperaturas non cambiarán. No xoves, un centro de baixas presións achegarase a Galicia deixando ceos anubrados en toda a comunidade, salvo en Ourense, no sur de Lugo. Ademais, no litoral norte mesmo poderían rexistrarse chuvias intermitentes. As temperaturas baixarán. Pro venres agárdanse ceos moi anubrados con chuvias a partir do mediodía que serán máis persistentes en Pontevedra e no sur da Coruña. Os ventos serán moderados do sudoeste e as temperaturas baixarán. Mañá en Santiago teremos posibles néboas matinais que darán paso a ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas non cambiarán e o vento será moderado do nordés. Os ceos estarán anubrados nos xoves con posibles chuvias febles e intermitentes. O vento será frouxo do norte pola mañá e do noroeste pola tarde. E as temperaturas baixarán.
No venres notaremos un aumento progresivo das nubes con chuvias cara tarde. O vento será frouxo do sur pola mañá e do sudoeste pola tarde. E as temperaturas irán en moderado descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pues que a información do tempo rematan as novas. Quedan agora cunhas felicitacións de cumpleanos e despois virá Silvia Castiñeiras co Preguntoiro. Nos regresamos mañá ás 8:30 da tarde. Grazas pola súa atención.